Ola a todos, neste vídeo imos aprender a facer marionetas para contar contos. Neste caso precisaremos goma eva, cartolina, uns ollos saltóns, cola para goma eva, 2 paus e cinta adhesiva. Primeiro tenemos que debuxar a nosa personaxe en goma eva, así como tamén todos os elementos que queramos integrar. Despois, debuxaremos a contorna da nosa personaxe en cartolina. Botaremos cola pola parte de atrás da goma eva para así pegar por encima a cartolina. Isto sirve para dar outra cor á nosa personaxe, pero para facer isto temos que deixar espazos baleiros na goma eva. Unha vez botemos a cola por detrás da goma eva, pegamos a cartolina. Quitamos os restos do pegamento e agora imos a pegar os ollos. Despois de pegar os ollos, pegaremos a cola. E agora, encima da cola, pegaremos un pau. Podrémolo pegar con pegamento ou con cinta adhesiva. Neste caso, eu pegueino con cinta adhesiva. Agora facemos o mesmo co outro personaxe e lle debuxamos o que queramos. E xa estarían listos. Para a realización desta marioneta necesitamos confeti, unha lingua vermella feita de cartolina do tamaño que queirades, 2 ollos, un pau para suxeitala, cola e 2 plantillas en forma de serpe de cartolina. Para comezar, pegaremos o pau na plantilla da serpe, de forma que quede ben suxeito. Unha vez que está pegado, pasaremos a poñer a lingua. E, posteriormente a isto, botaremos de pegamento por toda a plantilla e cubrirémola coa outra plantilla, de forma que queden a lingua e o pau ben tapados. Unha vez que xa está feita, pasaremos a poñerlle os ollos. E para rematar, poñeremoslle color a nosa serpe cos anacos de confeti. Xa temos a nosa serpe lista. Para realizar a marioneta do burro, empregaremos o cartón do papel hixiénico, que o cortaremos simulando as patas do burro. Utilizaremos con goma eva gris o corpo do burro, que estará recortado coa forma do seu corpo e as súas patas. Tamén empregaremos a cabeza, as orellas, a boca, os ollos e o pelo do burro, que o faremos con fieltro. Antes de comenzar, completaremos todas as partes do corpo, subrayándoas con rotulador negro e facendo algunhas características, como poden ser as pezuñas das súas patas e a nariz e a boca, para que así nos quede moito máis realista. Para realizar a marioneta, primeiro colleremos o cartón e a parte de goma eva do corpo
e as pegaremos enchendo ben de silicona o cartón, para que non se nos despegue. Temos que facelo con moita precisión e tranquilidade, para que todas as partes cadren. A continuación, colleremos a cabeza e pegaremos nela a parte da boca, que a faremos con unha goma eva de cor carne para que así diferencie do resto da cabeza. Alcanzaremos o pelo de fieltro, de cor negro, e o pondremos na parte de arriba da cabeza. Seguidamente, colocaremos os ollos entre o pelo e a boca, a unha distancia intermedia. Para terminar a parte da cabeza, colleremos as orellas, nas que teremos unha parte máis grande de cor gris e un anaquiño en cor carne. Isto o faremos así para que se poida apreciar a parte interna das orellas do burro. As pegaremos unhas coas outras e cando estén listas, as pondremos no conxunto da cabeza para que así quede ben completa a cabeza do burro. Cando xa teñamos a parte do corpo e da cabeza completa, só nos queda xuntalas. Empregaremos outra vez a silicona para que quede ben xuxeito. E para que o noso burro quede ben completo e real, utilizaremos o pelo blanco feito con fieltro, poñendo debaixo da cabeza, na parte central do corpo. E a nosa marioneta estará feita. Para realizar esta marioneta con forma de grilo para o dedo necesitaremos uns ollos, unha nariz, unhas patas dianteiras, unhas patas traseiras, o corpo do grilo, un A, a cabeza, unhas antenas, un trozo de goma eva para amarrar no dedo e pegamento. En primeiro lugar, comezaremos pegando a de goma eva por encima do corpo, deixando un trozo do corpo visible por debaixo. Despois, poderemos pegar a cabeza xusto tapando a unión entre a A e o corpo, pola parte de diante. Posteriormente, pegaremos as patas. Unha pata ten que pegarse por detrás para que o grilo, ao poñelo no dedo, quede como se realmente fose a súa pata. Entón pegamos unha pata por diante e outra por detrás. E repetiremos este proceso coas patas de diante. Pegaremos unha pata por diante e outra por detrás, como xa fixemos anteriormente. Agora pegamos os ollos. Apretamos para que non caigan e pegamos tamén a nariz. Por detrás pegaremos as antenas. Por último, o trozo de goma eva que cortamos en redondo pegarémolo para que quede como un anel para o noso dedo e tamén pegarémolo ao grilo para así meter o dedo e xa estaría. Agora imos vos ensinar como facer unha marioneta de calcetín, o cal abriremos pola punta. Despois necesitaremos un anaco de cartón blando e un anaco de cartulina que sexan do mesmo tamaño e que ao doblalos sexan do tamaño da nosa man. Un
papel pintado de cor rosa ou do que prefiramos, cartulina, que no noso caso será para facer un lobo, daquela necesitamos as súas partes, os dentes, os ollos, as orellas e o nariz. E necesitamos un anaco de esponxa. Abrimos o calcetín e introducimos o anaco de cartón. Deberemos pegar ben os bordes e doblar o calcetín para que se pegue ben no cartón. Apretamos para que quede ben pegado e non se nos despegue. Cando xa este seco, botamos máis cola ou pegamento para pegar a cartulina, no noso caso, de cor vermella, que será a boca do lobo. Pegamos a cartulina e xa temos a forma da boca, que podemos abrila e pechala, como podemos comprobar. Agora pegaremos a lingua. Despois pegaremos os dentes, que no noso caso están feitos con goma eva, pero podedelo facer con calquera material que teñades pola casa. Ao ser un lobo, tamén lle pegaremos un par de colmillos. Cando xa está pegado, cortamos un anaco de esponxa. Introducímolo dentro do calcetín, que será o que lle dé a forma á cabeza. E xa podemos pasar a pegar as seguintes partes: as orellas, os ollos e o nariz. Nos ollos podemos debuxarlle un pequeno puntiño para facer a súa forma e que pareza máis realista. Unha vez teñamos todo listo, pegámolo no calcetín. Xa temos a nosa marioneta de lobo feita. E aquí podemos ver como nos quedaron todas as marionetas que podedes facer vós mesmos. Un musical no bosque. Fai moito tempo, vivían no interior dunha árbore dous pequenos esquíos que se chamaban Río e Brío. Un día moi soleado saíron en busca de comida, pero o esquío Río tropezou cunha pola e mancou unha pata. O esquío Brío levouno de novo a casa, pero o seu pequeno amigo non paraba de chorar, estaba moi triste. Brío tivo unha gran idea. Escoitade iso. Cri, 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 cri. É un grilo. Vamos facer un musical no bosque para animar ao esquío Río. O esquío Brío foi na busca do grilo Milo. Grilo Milo, o esquío Río mancouse nunha patiña. Poderías axudarme a facer un musical no bosque para animalo? Claro que sí, eu aportarei o meu. Cri, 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 cri. O esquío Brío e o grilo Milo foron na busca de máis animais. Ao lonxe viron a serpe lerpe e o burro curro. I-o. Serpe lerpe, burro curro. O esquío Río mancouse nunha patiña. Poderíades axudarnos a facer un musical no bosque para animalo? Ja, ja, ja. Un musical no bosque, tremenda tontería. O esquío Río non se vai curar por escoitarvos cantar. O esquío Brío e o grilo Milo, enfurecidos, foron na busca de máis animais. Topáronse co lobo Xacobo. Au! Lobo Xacobo, o esquío Río mancouse nunha patiña. Poderías axudarnos a facer un musical no bosque para animalo? Sí, claro, eu aportarei o meu forte ouvido. Au! Seguro que se pon moi alegre. O esquío Brío, o grilo Milo e o lobo Xacobo foron na busca de máis animais. Xa de noite, cando conseguiron reunir os animais do bosque, foron á casa do esquío Río. Comezaron o musical. A
Cada animal aportaba algo especial. A luz dos vagalumes, os sons das coruxas, dos grilos, das rans, o trote dos cabalos. Oíase por todo o bosque. O esquío río saiu á ventá e viu que os animais estaban facendo por ele. Todos quedaron abraiados porque, grazas á súa música, o esquío río puxérase de pé sen darse conta e xa non lle doía a patiña. Con vagos nos ollos, comezou a agradecerlle todos os animais o que fixeran. A serpe lerpa e o burro curro, que ata ali se achegaron ao escoitar tan bonito musical, viron que o esquío estaba recuperado e o que conseguiron os animais do bosque. Que musical tan fermoso! A serpe e eu viñemos porque polo camiño arrepentímonos. E así, os animais descubriron que se todos nos unimos e axudamos, os problemas solucionamos. E colorín colorado, este musical conto está rematado.